Ola, eu chamome Julio. E eu, Xiana, e vamos a contar un conto que se titula O oso e o páxaro carpinteiro. Érase unha vez un páxaro carpinteiro que conoceu a un oso. E o páxaro carpinteiro le dixo ao oso: me das un pouco da tua mel? Non che darei da miña mel. O senón te arañaré con as miñas garras. E o páxaro carpinteiro negouse e picoteou na cabeza. E dixo: picoteo, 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 dame un pouco da tua mel. E o oso rendiuse. E lle deu un pouco da súa mel. E foron a dar un paseo e encontráronse ca nai do oso. E entón a nai do oso lle dixo: que fas aí? Deberías estar na cova estudiando. O páxaro carpinteiro lle dixo a nai do oso: nai do oso, es que estamos dando un paseo. Venga, má, déjanos seguir o paseo. E lles deixou continuar o paseo. Entonces se encontraron ca nai do páxaro carpinteiro. E lle dixo: que fas aí? Deberías estar na árbore. E o páxaro carpinteiro lle dixo a súa nai: es que estamos dando un paseo. Nai. Vale, os deixo seguir, pero despois ven aquí. E continuaron o paseo. E, sin querer, metéronse nunha trampa. E con bambú construíron unha escaleira para sair. Entón se encontraron un muro. O páxaro carpinteiro subiu e dixo: ali hai unha palanca, voy a ver. E esa palanca era para que o muro baixara. E o páxaro lle deu para que poderan seguir. Entonces seguiron. E logo, al seguir e acabaron o paseo, o oso e o páxaro carpinteiro volveron á súa casa. E colorín colorado, este conto se ha rematado de un picotazo.